tiño os meus o meu dinheiro e máis o dos meus fillos aforrados como se fora un plazo fijo e meteron nas preferentes subordinadas. e subordinadas. o día 30 de maio fomos a un pleno ayuntamiento de Tui e, donde non nos deixaron entrar. E, nos simplemente chegamos ali e, ca idea de entrar e os policías non, non nos deixaron e meteronnos unha multa de 600 euros, eh, a min, a miña irmán, a meu cuñado e o, o souro de miña irmán. Díceme que insultei e que forcejei cos policías, cando non é certo. Eh, a min meten unha multa donde nin siquiera me collen os meus datos, nin nada, a min é máis a xente que había ali. Pero solo multan os, os, a 4 ou a 7 persoas que éramos simplemente do ayuntamiento, había moita máis xente.